Ben, é un poema que se fixo con unha reivindicación que é o tema da Cova de Eirós. E entón, pois, xa que estamos de reivindicacións, vou ter que quitalo o micro, porque senón ben, o poema titúlase, como dixen antes, vai o tema da Cova de Eirós, que, bueno, que nos están escarallando todo, realmente, a natureza, nos están matando, nos están destruindo, realmente. E o título é Ferir na orixe. Cosmos, a ósmose do veneno que atravesa o núcleo da terra. Votorantín define esa morte nas paredes da cova. A destrucción acampa entre os tristes trazos de arte rupestre. A Cova de Eirós fenece executada. E tú, o matricida, saturas as arterias da natureza. Agonízala, decapitas, asfixias, as xustizas coa canteira letal a ceo aberto. Devastas, saqueas o territorio, o ecosistema. Cosmos, ósmose do veneno, apenas o necrosado solo vai ficar a desolada imaxe do magnicidio. E para rematar eu, quero dicir, vou a recitar un poema que se propuxo, que, bueno, aí é unha proposta de facer un poema colectivo sobre Manuel María. E entón, pois, o tema era facer uns, o sea, a partir duns versos dun poema de Manuel María, pois ti desenrolabas outro, non? E este é o que eu fixe, a miña colaboración. É un tanto erótico, podríase decir. Os versos de Manuel María, pois, é do libro Primavera de Venus, e o verso é: no mundo é sempre primavera. E a partir de aí, pois, xurdiu isto. A primavera espértame na boca, na parte interna dos xonllos, na pube. E eu acollo-a entreaberta como un amante estacional, nua, baixo a quentura que derrete en absoluto desexo, apegada, asentada na estrutura exacta, na próxima, na contigua, previsible intimidade. Éntrame polos labios, pelo interior das nádegas, e eu apaño-a aberta. Sempre é primavera, aquece o sol na senda que te percorre, xeografía.